Bueno, imos a continuar, creo que nos vamos a reír bastante na seguinte parte do programa de hoxe. Bueno. Eso, bueno, eu sí, vou poñer as expectativas moi altas. Vou vos presentar a estas 4 maravillosas personas que están aquí a meu lado. E digo maravillosas porque cando chamei para decirles apeteces vos participar no festival de podcast que Muga vai organizar, inmediatamente dixeron que sí. Estes 4 compañeiros forman parte da programación habitual que ten Quack FM. Leva moito tempo con outros formatos, pero que ahora son famosos. Santa Bárbara. Ahora, calaron a fama precisamente con algo que levamos falando durante estes 2 días, que son as redes sociais. As redes sociais visibilizaron o seu traballo e agora mesmo, pois bueno, poden decir que teñen un montón de seguidores en algunha rede, creo que 32.000 nada máis e nada menos. Santa Bárbara. Que eso poña por algún sitio. 18, 18. Bueno, pois igual sumaron. Igual os pero somos mismos en 2 sitios, non conta como... Pero bueno, esta é unha historia de éxito, de como algo que se fai, empeza na radio, acaba sendo un podcast e as redes sociais dan visibilidade. E, bueno, pois é moi agradable que o traballo que se fai recoñézase. Teño a impresión de que pasa moi ben facendo o programa. E iso transmítese. É moi agradable que nos fagan reír, porque facer reír realmente é un traballo moi difícil, moi complicado, e parece que lle sale moi natural. Bueno, eu vou a presentárvolos e vou deixarlles que este tempo pois nos conten o que queiran, porque realmente non sei de que van a falar. Nós tampouco. Vos tampouco. Nós tampouco temos controlado, eso non é... Depende deste lado da mesa e vai saindo así. Bueno, hai alguén que manda, eso xa é importante. Vou vos presentar Xavier Loureiro Villamizar, onde está? Aquí está. Hola. Presente. Iván Loureiro Villamizar, 2 irmás que traballan xuntos. Sí, aí van sí. No, xa non te aplaude nadie, aí van sí. Juan Mayo Oliveira. Ai, bravo. Aplaudide que é moi celoso. Aplaudide. E Francisco Rodríguez Roque. Listo? Os micros son vosos. Vale, moi ben. Antes de comezar, quero agradecer a Ana o interese que puso en que viñéramos nós. Dixemos que sí moi rápido porque dixo que iba a haber pinchos dispois. Pero como estamos tan cerca de Ferrol, non sei se os pinchos... Están poñendo manteles nas mesas. Se os pinchos eran outra cousa. Pero bueno, vamos a vir. Manteles están nos poñendo. Eu normalmente fago unha introducción para o tema do que imos a falar hoxe, pero como hoxe estamos nun sitio un pouquiño raro, iba a presentarnos. Así que, Ana, gracias por estropearme a introducción. Xa non sei que máis dicir. Pero, bueno, tampouco me dou tempo porque a miña muller marchou a Asturias este fin de semana, quedei ca nena, que ten 2 anos, testimonios. Excusitas, non fixen introducción de ningún tipo. Pero imos a falar, como non podía ser de outro xeito, dos podcast. Non imos a falar como estuvemos agora ou estuvestes vos escoitando os que estaban aquí antes, que fixeron evidentemente moi ben desde un plano moi serio. Nós non sabemos por onde imos a ir, temos un programa que é... Todo o contrario. Claro, que é puramente improvisado, os que non nos conocedes, buenos, suerte, os que xa nos conocedes xa sabedes un poquinho por onde van os tiros. Así que nada, ahora sí que vos vou a pedir un forte aplauso para nós os 4, simplemente por dar comezo a isto, porque tiña que traer un USB ca sintonía, que tamén me olvidei, porque quedei ca nena este fin de semana, e levanteime a 6 da mañán. Así que forte aplauso para nós, moitas gracias. Estamos encantados de estar aquí. Poño cheo con Spotify, se queres, Juan. Así que ela dixo antes que aquí mandaba alguén, por suposto, amado líder que teño aquí a miña esquerda. Bueno, vamos a falar hoxe dos podcasts, que sorpresa de tema. Vamos a primeira pregunta que vou facer é os podcasts son a nova radio. Vos creedes que os rapaces, os millennials e os centennials descubriron a radio agora, por eso fixeron esta carallada dos podcasts? Eu, para min, os podcasts son o fillo tonto da radio. O fillo... Claro, Altri non cho parece. Desenvolve. Tiña que meter o de Altri non cho parece. Pero para min é o bonito, nós estamos facendo radio hai moito tempo, e a min o bonito da radio é o directo, o de que salla, que nós somos máis ben de dicir moitas burradas. Entón, para min o divertido é iso. Entón, o podcast é como
a parte capada. A mí Porque gustame os máis podcast en general é xente Autocensura. moi preparado. O noso é cortes de noso programa, o noso programa inteiro en audio. A Pero mí gustame da radio que non se che ve a cara. Aquí, por culpa dos podcasts... É o que estaba eu pensando. mal. A radio era o refugio de xente fea con boa voz. o sea, Para nós ser hijo de- e boa voz. Bueno, nós pero se tuveramos boa voz. Nós se furamos Constantino Romero. Se dicen voz que enamora, non te acerques a la emisora. Claro. Suele pasar, Suele. Pero Eu a tuvemos a miña xa idea non de era gravarnos en vídeo e a fantasía veos abaixo. Pero non crees que hai un pouco ahora de burbuja dos podcasts? Todo o mundo Ah, quere sin ter o seu duda. podcast. Si, ahora hai podcast de todo. Porque todo o mundo pensa que ten algo que aportar, Nos Polo general, no. temos algo que aportar. No, Nada, temos un podcast. Cero. Pero facemos Cero gracia a unidade de xente. aportamiento. Pero nós temos excusa porque nós o que facemos realmente É é a radio, radio. exacto. Nos Claro. emitimos Facemos os radio. jueves en directo ás 10 da En noite. Quack FM, que nadie o dixo, pero que o sepades, Quack FM, sí que un se medio dixo. comunitario da Coruña, maravilloso, espectacular. Sí, Precioso vamos facer a aquí, non teño bandera, pero eu agora tería como de breijar, non? Así que... Claro, entón o do podcast menos dispois. Ao final, o que nós facemos... Claro, tampouco podemos falar moi ben de podcast, porque o que facemos é gravar o que facemos en directo. Facer unha cousa que dá Nós o que facemos é unha porquería, o que pasa que a xente falle muchísimas gracias. Claro. Pero nós o que facemos realmente é unha porquería. A quen lle O sea, fai? Habrá xente que lle parece unha pedazo de mierda pinchada nun Claro, palo. somos O sea, catro onte- amigos dicindo tonterías. Onte bloqueei a unha no Instagram. Sí. Que puxo, Sí, Dios mío. porque nos puxo... Regálame un Pero os calzoncillo. pagan por eso. Ojalá. Claro. Dios, E dixen que blanco. fantasía. Dixo, no, pagamos nós, mira que retrasados somos. Claro. Exacto. Pagamos nós. Mira, esa é unha cousa que eu cando, antes de ser community manager de Bellenias, que é Manager, a miña manager. relación con Que Twitter, é a tal, maneira de decir o que traballas e que lle paguen. vía, sí, efectivamente, ningún caga, ademais. E vía xente que, famosos, no, el que venga a decir non sei que, block automático. Eu non o entendía, digo, joder, por que máis che das e tal. Pero, Ahora entendo, non? hostia, dá un gusto cando che veñen a tomar Dios, polo que cu. bonito é o poder. A máis ponche en Instagram, ponche, si bloqueas a esta persona, The Hall no of podrá Fame. encontrarte en Instagram, no podrá ver tus posts, no podrá tener como... Pero aún podrá ir a Que tu se casa. muera, bloquear, que se muera. Claro, porque máis foi Enviar misil. no vídeo da... Bueno, nunca... Enviar misil pode iso tamén. Esa molaba, esa opción molaba. Foi no vídeo das comadres, que se non o Se dixo vistes un pouco- millor, pero... Un pouco Donald Trump. Pero ti, entonces, que o rollo, tío, que che gusta ese poder de decir te jodes? Pero soy independiente do Home, xente que do non podcast. entende o humor, que non entende que é humor. Sí, é que somos hai un imbéciles, vídeo, é que somos non- imbéciles tamén, claro, que aclaralo. A sensación que me O dá... como- podcast, ti non podes valorar por un podcast todos os podcasts que fai unha persona. Entonces, non lle fixo gracia, dalle para atrás, verás que somos subnormales, Esa está. entonces xa ves que non te Sigue- podes ofender. claro, sigue non con tu somos- vida. Claro, non somos O sea, listos, ben se Es nos ve. que me parece fatal que pongáis que... Si non cobraríamos en vez de pagar. Exacto. É unha puxenos, igual besáis a vuestras madres. Claro. Foi esa! É miña nai. Foi a Foi mesma. esa, foi a mesma. Dios, Claro. Nos escribiu en plan, e cando... Pois ahora fixemos valle un joder, non chiste, poder poñer porque nada. ao Pero vos, cando eu decía que non quería poñer nada nas redes, e ti dicías que cando tuviéramos un hater, eso xa era que Era éramos maravilloso, famosos. porque atacanlle. E agora- a mí o que me e agora gusta cancélalo. É que os outros seguidores os vos atacan en manada. E iso, cando tiñades eso nun podcast nas redes, hincha o peito orgulloso como cando ves a un fillo andar en bicicleta por primeira vez. Dice, mira que la quieren comer. E botanse a ela, nada, es como a jalo ao millo e pues, ao final... Eso está mal, non se si pode a poñen apoiar diante, eso. pegan. Non se pode É apoiar bonito eso. que entre eles se peguen. É así. É bonito cando di, Hai un "Onde os comportamiento puedo escuchar?" tribal E digo, precioso. Quack FM. O Cando podcast é eles- como a guardería, non? eles Pejas entre os mismos nenos. se solucionan, claro, somos como unha pequena familia. Sí. Eles mismos se solucionan os problemas. Unha familia tóxica, no, obviamente. Bueno, Bueno, xa pero temos divertida. non hai bullying como a da familia, xa temos falado moitas veces. El bullying bueno viene de casa. Eso foi toda a vida. Que pensades a xente que fai un podcast porque quere ser famoso barra facerse con cartos? Home, pois que igual non escolleche o medio. Claro. Quero dicir, non hai moitos podcasters multimillonarios. Debe haber 3 ou 4 igual. Pero- pero hai moito Ainda encima vas a coller o tema, seguro vou montar un podcast de arte, basta fazer rico. Hai moito podcaster con moitísimo tempo. Porque hai peña Ah, que, sí. que se curran os podcasts que se te va a la puta olla. Non é o noso caso. E ves seguidores de 12. Pero quen? Non vou dicir nombres. Peña que se lo curra muchísimo. A ver, O pasa igual o tema, o nicho de mercado non é o mellor. tamén hai xente que quere facer podcast para ganar premios, por exemplo, sabes, para que lle den un premio pola edición, por exemplo, nós non Aquí hai podemos, dous. polo Estrelado guión. na estratosfera. Veñen ao carto, na máis. Son de Quack FM tamén. Polo Dadilles cariño que son bons rapaces. Veñen á peseta. O único defecto que teñen que son de camariñas, pois polo resto todo ben. A nós nunca nos van a poder dar premio polo guión. Eso é verdade. Imagínate o que diríamos se non. A nós nunca nos van a dar premio polo guión, por exemplo, no? No, pero si non tes guión é Edición difícil. tampouco, claro.
No, Bueno, Pois, porque é guión, Spawn enteiro. ten moito mérito algún animalado que decimos sin guión, Bueno, pero... Ten moito mérito. Home, o noso ten mérito que traballo cero. Bueno, menos o de Juan, que é edición dos vídeos. O único que traballa aquí son eu, O está resto claro. traballo Bueno, cero. tamén, Juan traballa un pouco, Xavier agobias un pouco. E nós os jueves estamos a nosa hora. E nós imos como unha pelota nun pinball, non? Imos batendo nas paredes e imos indo como lle cadra. Amado E Líder, chegamos a algún sitio. ti que premio che gustaría que che deran? Sí. O que Ping. máis se estresa con Un este Ig programa. Nobel. É dicir, por exemplo, o que máis agobia vindo a Un un Darwin. directo, o que peor o pasa. Pero un que fora de verdade, Un premio Darwin, destes de Amiga morte Andrea. ridícula. Darwin. Morte ridícula, en directo. Tropezou co cable. Sí, eso sería. Eu paso fatal. Isto de facer isto que estamos facendo agora, eu facía radio por algo. Dios, Non mira era canta xente aquí que fai radio. Non estou Ves? mirando. Para deixar unhas primeiras filas vacías como se fora a ver examen. Non somos os únicos enfermos que nos gusta a radiofonía. Mira canta xente E hai. encima se polo menos estuvera apajado esa zona, non se vira a xente, pero vese a muerte, sabes? Bueno, a mí Son como máis que hai 1, 2, 3, 4, 5 cámaras. O Isto sea, é unha cousa- estamos máis fichados aquí que Dios. Ai, sí, ó. E que as temáticas dos podcast, que podcast credes vos que se podrían ainda facer novos temas? Porque ahora xa está o True Crime, xa se pillou, falar de O carnicerías. podcast de nicho, o necro podcast. Un... O falar ben da Desde morte. dentro. Sí. Si falar ben da As morte. funerarias falta un podcast de funeraria. Pois sí. Porque ofrecen Lle- máis do que ao final lle compras. A millor espuma de poliuretano da marca compreina en recambios Pacucho. Claro. Dache consellos. Que opinades? Non lle quitou fantasía aos enterros a espuma de poliuretano? Ou son eu o único que o pensa? Xa o- É unha paleta, no? O albañil, había lle Pero que artesanía, que xa o paraba cambio ca da esponja. terra ao nicho quitoulle fantasía. Claro, pero ahora pero ti- xa o nicho a espuma, o sea, o Claro, cemento a que ahora ves que a espuma. espuma que si que sabes se ten dous enterros no día ou non. No, é que o Ten o siguiente- recreas ali que a espumita. Como tiña dos, vai Pero- vamos, recolle que marchamos. Pero, Iván, O seguinte será montarlle unha tapa como as tapas que encaixe polos lados. Ala, sellado a perpetuidade. de cierre. Pero Iván, o podcast como sería? En directo ali retransmitindo o enterro? Claro, vemos a José Antonio No, pero as últimas agitando- tendencias. Ti Como farías Félix un... Rodríguez de la Fuente, charan, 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 e dice, vemos al enterrador agitando el bote Pero que de sería espuma de como- 3M. combinado de retransmisión. Non había da barata que comprou da ignífuga, que é da verde. Sería retransmisión con tamén falar das tendencias de estas son as novas caixas que están Claro, de moda. claro. No, nuevo... Vemos a Antonio que viste una caja de pino modelo 2025 Con Cristo en bronce. con asa recubierta en oro, baño de oro. Cristo en bronce rematado en astilla. La nueva base Max Factor va genial para los cadáveres que mueren en un accidente de tráfico. Que ready with Da, me da para enterrar. color de vivo. Claro, get ready with me maquillando a un muerto, Que imagínate. decía Fran, joder, podcast de nicho. Este colorete, ves, esta é a porquería que facemos, e a coña que a xente lle gusta. Non ves, empezamos falando dos podcasts, e xa estamos falando dos enterros, nós imos Porque prendendo. imos ao nicho. Claro, imos prendendo dun lado. E iso a toda pastilla porque temos media hora na máis. E non queredes facer un de, por exemplo, de autoaxuda que tamén está moi de moda? Eu non me sei axudar a mí Autoaxuda mismo está como para axudarlle a sobrevalorada. nadie. Sí, pero non te farías un de animar a peña. Veña, hombre, non é para tanto. Esa Está moi fácil. sobrevalorada. Jódete como os outros, bótate a vida que te coma. Mira, ese rollo. Tanta axuda. Pode ser Sabes que- unha Bueno, a ver, nova a mí- visión. Enfréntate, ceíbate, eu botei con 15 anos a traballar e Pode- fun batendo polas paredes, non me foi ben tampouco. Podería ser Pero así aquí de... estás. Fun por aí, a mi manera, Iván, claro. autoaxuda tóxica, así, en plan, bueno, No, pero bueno, autoxida tóxica non, porque hoxe tamén che venden moito de vamos, tú puedes, no, ao mellor non podes. Pero imagínate tú Si lo, Ao mellor non. si lo puedes soñar, lo puedes conseguir. Claro, é mentira. Ten razón, Manuel, Por non que non vales. vas a CrossFit? Pesas 180 kilos, José Antonio. Empeza Que vas a saltar levantando encima todo do o sofá. caixón. Que ten que facer de lata ese de madeira, fúralo, non vayas a CrossFit. Hai que meter fuerza ao queixón. Hoxe en día, no, o tema de la autoayuda mal. No, ti todos eso non faría. Pero eu creo que tedes que darlle ese novo toque, por exemplo, montar un boss así, dándolle a xente... Autoaxuda mal. Chamaríase, No, como non te axudes, vou eu axudar. No, Get ready with me a comer hamburguesa gorda. ser os teus amigos realmente dicíndoche as verdades, non dicíndoche o que queres oír, dicíndoche tar Pero mal. eso Non é que un ten de amigo. autoaxuda. O amigo de toda a vida dicho que queres oír. Ti preguntas algo, el dicho que queres oír porque É sabe cando- que a verdade na queres. E cando te hostias, pois xa che di, bueno, Eu xa te dicía, pero non me quixeches escoitar. Que pensas, ti, Fran, por exemplo, ti facer un podcast de libros, dando De a tua libros. opinión como se fora Oprah Winfrey, non te parece ben? Que coñazo, non che gustaría a ti? Quítate media. Libros. Pensa, ti gustan os libros, ti podrías dar aí un bo... Gústame lelos. Gústame adquirir o conocimiento que hai dentro do libro. Se houbera un método mellor para adquirilo, o libro podía dar polo cu. A ti gusta Matrix, no, un USB na, Claro, eu- na cabeza. Se os vídeos de YouTube foran tan bons como os libros, Gustaría che actualizacións así que che fixeran de a mí repente. gustaríame facilidades. Eu tendo moito a Pero que bajancia. o libro ten a mesma mágica a radio.
A radio ti escoitas unha voz e imaginas o que hai detrás, e o libro ti lés e dalle a túa Eso parte sí. á película. Pero eso non E tiro os tanto a medios son novela, eu tiro máis ilimitados. a... En YouTube igual son máis limitadiños. É que pensades da peña que escoita 4 podcasts e di que xa aprendeu un oficio, por Pero exemplo. non, é que o dos libros, eu teño visto algún vídeo de podcast de libros, do que sei, digo, esa peña é demasiado intensa. Claro, ti non queres, pero un máis... Que é verdad que o libro pode estar puta madre, pero... Non che fai falta tanta intensidade. Exacto, baixa unha. Pero ti, por exemplo, a xente... Esta xente que fala a modo. Esa xente que fala a modo. Che falan Que di, bueno, y hablaremos Viña, acaba o conto, coño. Víctor Frankl y su obra maestra. Se acaba, vamos. Busquei sinopsis, apura, de que vai, de que vai? Se quero perder o tempo, perdo lendo. Efectivamente. Para enredar con Se dan prolixo. a forro. Se tuvera 2 horas Se lío. tardo máis en escoitarte que en ler o libro, non me vale. Vivir por na cultura de inmediatez, dame o que necesito. Que pensa desde xente esa que escoita 4 podcasts e xa pensa que é experto nunha temática? Que non sei onde sacan o tempo, sinceramente. O opinador do bar. Claro, joder, porque ti escoitas A moito. xente que opina con razón que di eu teño conocimiento. No, Hai moito podcast dese de Porque o taberna, podcast- de xente todóloga. porque o podcast Hai ten moito un- todólogo no podcast. O podcast ten un rayo tóxico. Empezando por nós, os 4. No, Non eu falo nada por diante, eu falo desde a ignorancia suprema. Temos tocado cada tema. No, pero eu botome ca miña ignorancia así a bulto. A torera. Pero non son todólogo. Pero Eu son Acabas de falar de ignorante. libros. Eu non, falou Fran, E ti, no, cando lees un libro... Eu dos libros non dixen ni palabra. O libro, é un libro para calzar un sofá. Eu non me meto con eles, eles non se meten comigo. Eu non me vou tocar ese tema tampouco. Elogio a la ignorancia. Ves que bonito, isto é precioso. Ignorancia non, eu aprendo noutros métodos, noutros Na formatos. universidade da vida. Eu hai xente que os lee e contame. Pero vos sabedes que, por exemplo, os podcasts teñen unha relación co rollo este de que non podes deixar nunca de facer cousas, que sempre Sí. aproveitas. Vai andando, escoita un Hoxe en día podcast e aprende o algo. tempo libre non existe. Que Eu sabes, non teño andante. Pokémon GO. Cando van a dar un paseo. A É o que peña teño, a peña hora estresa con ter Desengancheime. tempo libre. No, pero non tes tempo libre, estás todo o tempo como facendo este rollo capitalista É que de a mí agobia aprender máis todo o tempo. Necesitas Agora que producir ten de que estar alguma ocupado maneira todo o tempo. continuamente. Salgo a xente a trabajar, a xente me de gimnasio, despois tengo que ir a non sei que, despois están felices. No, pero o que Pois ti eu saio a dices, traballar é e o verdade. feliz é o sofá, vexo o sofá e digo, Vas da casa ao gimnasio e xa tes que ir escoitando Claro, ou algo. música ou un podcast, aproveitando que cada En sorbo resumen, de vida. que escoitedes Vai menos podcast, pasmando. queremos decir. claro. O- Bueno, noso sí, pero despois... noso Ah, igual estamos dando un mensaje un pouco... Pero é venido da vida. Isto que Pero Isto é un é congreso verdade, podcast. hai que escoitalo, pero disfrutar. É como a música. Non hai que poñer música 24/7, pero de vez en cando podes. É que escoitar con É calma. como Juego de Tronos. Tío, podcast de escoitar o que che guste. Non, comete a primeira temporada que é un zurullo que na segunda vai te enganchar. Non, ti tens que escoitar un podcast que che guste. Porque agora hai que tens que consumir vídeos, series, podcast. Non, ti escoita o que che guste. Porque eu a primeira vez que escoitei o de Juego de Tronos, non, a primeira temporada é moi densa, pero na segunda engancha. Pois empezo pola segunda. Claro, como vou comer 40 capítulos para ver unha porquería. Que malo será que non vaya pillando quen é quen. Apagar, apagar, non lo escucho. Vamos, Os podcasts Juego é de Tronos o mismo, xogou hai. moito co botarche así un pouco de sexo que sigue vendendo, que irás que non. Que é igual, que falamos Chegou un antes do pouco, anuncio do claro. Power. Para vender unhas botas de seguridade non fai falta a rapaza, pero... os podcasts é así, ahora hai podcast de todo, e hai que escoitalos todos, non? Escoita o que che Pero parece. pasa un Hai pouco que ser máis, selectivo, pasa un pouco sí. máis como que as series, eu creo. Que Claro, ahora, as series al igual. final non tes E con tempo- restaurantes, E con todo, Ah, claro. non fuiste a Terreo? Ai, non fuiste. Non fun a Terreo. Claro, nunca, tú non compras cas especias ahora. Tú non compras pimienta De Sichuan. natural. Non, compro a do bote no Gadis que non teño tempo ir a un sitio que me vendan pimienta. No, claro. Buah, esa outra historia. Esa outra historia. A ver, pa aquí que faz macarróns con atún todos os días. Se llevo moita pimienta, saben a pimienta, pero non me contes, no, esa outra historia, esa outra historia. Xo, pues vale, é que as series... O paquete de macarróns é o de 90 céntimos, pero a pimenta é de 7 euros a bolsa. Do barato ese do Freud, non sabes? A comida hai moito flipado, É arroz deste que ven cascado, como Sí. que se lle coce para os casos. Coa que se bota para os cardos, o gran de 8 partido. kilos. Pero compro pimentón de la Vera e así en bolsita yo. O meu pimento de vera está moi bo. Claro. Eu compro. Eu tamén, pero compro o da lata. Ao final, non o da latita pequena. Claro, non vou a unha tienda de especias. Non vou a Extremadura ali, por un saco de pimentón non de la vou ao Vera. Magreb comprar especias, sabes, ali ao mercado. Dame 200 gramos de pimienta, no. Todo hecho de droga. Que eu sei. Ningún capítulo de Bellenial sin su dosis de racismo. Sí, No, este é de Simpson, é do É Simpson. broma, non é verdade, É do somos... Simpson, a frase é É do Simpson. do Simpson. Se é do Simpson non é racismo. Claro. Vale. Como é? Que vergüenza, Dios mío. É ser visionario, porque Claro. os Simpson acertan todo ao futuro. Cala que outro día tuve unha recopilación e cuidado que momentos hai por aí. Que vergüenza. Bueno, eu... Ana non sabe onde meterse. Cada- Ya os vía que trouxe. É que de verdade... Son, Non, estás rindo, miro para a jefe, ríse. Pero é todo Se ríe mentira, a jefa. Unha cousa, cando estás escoitando os podcasts, hai cousas que os poñen nerviosos da xente, por exemplo, voces como a miña molestas, ou que un que fala moi pegado, ou
Os O que fai? Os que fan así. Esas cosas. Boca seca man. Esas cosas. Boca seca man. A mí molesta-me un que ten coleta de gafas, pero non vou dicir. Pero non vos Que vai venir un pademita a pegarme en todo. Xocas, que é da Coruña, sabes? A mí pa É de me... Lugo, é de de Lugo. Lugo, Lugo, general. Lugo. É da Badín. Eu vivo na Coruña. Pero moito non- tempo. No, É tamén tonto, bichos é tías tonto, da aldea. é verdad. Non vos gusta... Que se pame nervioso. As voces molestamos, por exemplo, damos, sodes tolerantes Eu con que non eso. entendo é a peña do ASMR. Non, non che gusta. Aí discrepo. Tampouco. A mí non. A mí tamén Eu o pouco. máximo é a ASMR que aguante ao mellor un fulano que está desmontando un motor, bueno, hasta certo. Pero a que dá pero claro, porque Si, pero non quero escoitar a gente. Xa o sei, pero escoita, déixeme falar por unha vez, por favor. Quero escoitar a gente no, por pegar favor. barbón a mariscada. Vais a cortar os micrófonos estes dos. Marcha. Non me fai maldita gracia. Hai o ASMR que o de chucu chu, coller un pincel e pasalo por micrófono e tal, e depois está o que se chama non intencionado. Que esta xente que mellor que diste leva o micro que está no taller, joder, dá unha sensación, pues non sei por qué, pero Inmersiva. teñen a ganancia moi alta, Non tal. intencionado, a mí ocurrismo... Aquí ahora mismo, sabes? Veño agora como ao baño, levo o micrófono. Pero hai xente que ten unha maneira de comunicar, que fan unha cadencia, unha tal que non sei se é pola frecuencia das ondas ou Non que, lle pero vexa gracia escoitar a min ruidos. cálmame e relájame moito, verdad? Eu non. Pero como che vai Vai gustar a ir ao xente facendo así? médico. Non, pero eso non é, hostia. Chipichop, que Ou unhas Escuta, uñas, chiso sin que acabo de botella. dicir, no. Sí, É podo outra cosa. Non é Xa hai dúas bandas sobre falamos. Bienvenidos a Maniños. Non é así. Vale. É sin querer. Hai xente que ten unha forma de falar que a min me relaja moito. E os que fan pausas dramáticas así como espacios cando parece que se colgou o podcast, pero Ai, sí. era un tempo que Pero estaba tendo. a pausa dramática está ben, pero non podes chegar ao momento de, perdí internet. Claro. Claro, non podes chegar a ese toque de, Eso darlle, pasa, páralo, e despois queda parado. Claro. E despois tens que volver. No, a pausa dramática hai que manejala moi ben. Eso pasa. E os podcasts de xente que fai de comer? Ahora todo o mundo fai de comer? No podcast, durante o podcast. Que fan podcast Diante do micrófono. Video E podcast, escoita de claro. fondo. Sí. No, vídeo podcast, podes ver o Claro, chisme o grabado. vídeo. O extractor. Te pon, e No, podes... pero, pois flipas, que hai peña que colga a cámara onde os tractores, Claro, Pepa claro. colgar a Pero cámara iso con foca os un fogos. vídeo podcast. É un vídeo Estamos podcast. falando- Vídeo a podcast. olla que a comida. Vídeo puscas. Bueno, que ahora tamén hai moita manía. Antes o podcast era só escoitar, pero ahora tamén hai que vernos. Claro, No, ahora porque- o podcast é audiovisual. Claro, pero o bo do podcast que era que podías limpar mentre facías algo que che gustaba. Exacto. Agora xa non, porque a nós pásanos bastante que facemos moita gilipolleza e facemos gestitos carmáns Claro. que os que estás coitando di, non pillo o chiste. Pero era guai porque se perdía eso, sabes? Claro. Non faltabas ao respeto de outra maneira. Eso a mí parecíame ben. Faltabas ao respeto só en audio. Exacto. Claro. En esa parte que se non se vía, se facías un visual. gesto. Andabas á merda sin un gesto. Efectivamente. Entonces, non sabes que gesto pode eso ser. era un pouco máis suave tamén. O amigo non entendo dos videopodcasts, por exemplo, porque tens que gastar nun como decorado bonito, todo iluminación. Si, bueno, que ese outro, eu non teño un recuncho na miña casa para gravar un vídeo podcast así. É unha boa Se non luz se de ve nun frente. sitio unha humedad, Claro, pero digo- vese un calcetín que non se regardou aínda, no outro ves unha unha planta que leva sin regarse unha semana. Non hai Ti conoces algún unha que- esquina estética. Algún que faga vídeo podcast que te forrao? No, Nadie. bueno, Cal é a os que obsesión traballan de en alguna facer plataforma como Podimo, creo que aí hai Home, cartete, está o vídeo podcast, pero claro, Pero que todos que- veñen de, o sea, todos Sí, eso traballan sí. na radio, fan e son Bueno. maiores, son xente con audiencia espectacular. Eso lles Tens vale. que ter despois os van e son medios, maiores. evidentemente. Claro. Ao final as cámaras... Traballar na a nada que SER te e queres- xa a SER diche, pois temos aí unha bodeja que está preparada, grabade aí. Claro. Pero hai xente que se monta uns Por pouco que Un sea chiringuito un na pé casa de que micro, flipas. un micrófono, unha cámara, un tal, unha grabadora, hostia, ao final son ao final cartos metes un montón de pasta que pa si van te para aí vexan non van para outro tres. sitio. Cal foi o sitio máis raro que escoitaste des un podcast? Os outros dos Sitio que máis raro no por que exemplo, escoito. vades cando ides ao gimnasio, vades aí, ou os outros tamén de ides, por exemplo, con a tua filla ao parque pos os cascos porque non queres escoitar os Porque nenos. por que disfrutar do tempo con teus fillos, verdad? Efectivamente. Total, por o tempo é ilimitado. Por que non aislarte? O sea, E con cancelación de ruido. Vas con é o fillo, papá, ti. eu digo, Que buenísimos estos millennials. Eu digo Des sin caralho. facer- Pois non Eu sei non sei onde estará, non lle quitei o ollo de encima. pero vos nunca de estar traballando, se vos escoitades algún podcast do traballo, rirvos e todo o mundo mirar para vos mentre vos cojonades. Os perturbados. E que vos fores un perturbado, eso non vos Sí. pasou nunca. A mí pregúntame, de que te ríes? E que che importa? É que eu, Home, ti dentro da máquina pouco che poden preguntar. é unha cousa que O vas escoitar. Armando fenda. sí, pero parece normal, por unha Puta máquina. locura.
Por que se... Eu creo que pensan eles, por que se ríe isto normal? Pero... E fa unha cosa que é escoitarnos a nós e facedesme gracia, pero ao mesmo tempo teño vergonza, entón cando me preguntan nunca digo que me escoitaba. Que escoites? No. Que? Outra cosa. No, podcast. Quítalo casco, nada. Tiros, nada. Que casco, ni que casco. Eu só escoito un que se chama Cuánto sufrimos Martín podcast, que é do Deportivo, que son Fano Manuel e Benjamín, que son uns putos Que grandísimos. sorpresa, tío, do deporte. Sí, é o único que teño tempo para escoitar e escoito, claro, dura 4 horas o mellor cada capítulo. Entón, Santa escoitando Bárbara, 4 a horas de anaquiños. fútbol. Sí, eso pensé. Sí. Cólgome de besos. Pero falan de todo tipo, proban turróns, tamén fan. Acaba e dixo, ser xordo a veces é un beneficio. Hostia, pois fan hoxe un directo, porque creo que xa non quedan entradas na Coruña. Perdón, perdínme. De qui? Abuelo, el Deportivo. Estás en Fenias. Acabo de mirar, entraron os Peaky Abuelo, Blinders el aquí. Deportivo. A xente di, buah, que tedes un montón de ointes, é un programa curradísimo. No, é esta porquería. Sí, isto é o que... sea, Bueno, nadie se sorprendeu, Esta porquería tomando unhas cañas previas e 18.000 seguidores temos. Bueno, é o que hai. Xa o tempo ou sigo Case ningún Eu miro para perturbado. a jefa non nos manda parar, ti Eu sigue, non ti sei dai para diante, como mentre a Tes jefa máis non manda preguntas, parar. Xavier, ti di, esta que nos faga ela Sí, así. hasta aí, pois nada. Eu hoxe Hasta aquí. É que entraron os Peaky Blinders aí, eu acojonei, E cierre, e xa está. Dixen, como veñan a por nós, non hai quen escape daqui, Podemos Eu estaba cantar. esperando escoitar a martillar unha pistola para tirarme debaixo da mesa. Dixen, como o seguinte ven ca escopeta, pero... Bueno, non está preparado como salimos de aquí, así Bueno, que... carta de San Pablo a los Corintios. Moitas gracias. Vamos. Moitas Moitas gracias. gracias. Gracias a toda a comunidade. E disculpade. No, que me olvidei. Espera, fai Como o che gusta- anuncio. Que fixen unha promesa. Eu al trinón xa o dixen, Xa o dixen. Pero ahora dio ben. Non dixen o de fillos de fruta, pero dixen o do O trinón. digo ben. No, pero convoca. Mira, unha cousa moi boa que nos dá ter un podcast de éxito, entre comillas, e que nos sigan un lote de xente, Sí, non é nos poder flipemos tampouco. mandar mensajes deste tipo. O 14 de decembro, en a manifestación en Santiago de Compostela por Altri. En contra. Si alguén Por está, ser algún si alguén perturbado. está a favor... Os do PP abstenerse. No, si pode ser do PP ou do Bloque en que. Si estás a favor, igual non é o momento para que vayas. Si estás en contra, sí. Está convocada por Ulloa Viva, me parece que é a organización que está defendendo todo o que é o entorno e a posible construcción desta fábrica que Non quero. moita xente non quere, outros sí, cada un Sempre hai algún zumbao. saberá os seus E é motivos. progreso, é Eu, progreso. Así que- eu veño nunha zona na que se fixe unha mina a ceo aberto, non compensa. Non é bo. Mal. Dá chollo, pero non é bo. Dan traballo, sí. Bueno, Bueno, marchamos que hai unha abertando na saída da porta. Bueno, moitísimas gracias a todos por vir hasta aquí, a Ana por invitarnos Gracias. e larga vida al podcast, ¿no? Supoño.